ya verás que al final, entón, non? Estamos nun país que, como ben sabemos, produce enerxía, produce máis enerxía da que consume, exporta enerxía, é un país onde pois ten que soportar pois justamente unha das tarifas eléctricas máis caras de Europa, un país cos salarios e as pensións máis baixas e que ten que pagar unhas cantidades absolutamente desorbitadas. Nos últimos 8 anos o recibo da luz subiu máis dun 30%, simplemente no último ano case un 10%, entendemos que son cantidades moi excesivas, cantidades que non teñen absolutamente ninguna justificación máis que esa, conseguir pois, que as empresas eléctricas cada vez gañen máis. Nós entendemos que hai solucións, a parte das solucións de que a luz debería ser un servizo que estivese baixo control público galego, mas hai solucións xa a curto prazo. Un deles que haxa pois, unha tarifa eléctrica galega que se teña en conta que non se pode penalizar justamente os territorios que producen enerxía fronte aos que consomen, que non sexa pois que aquí paguemos moito máis do que pague pois Madrid, que prácticamente ten que importar toda a enerxía. Entendemos que ten que haber unha tarifa eléctrica galega para rebaixar xustamente esa tarifa eléctrica tanto para particulares como para empresas, para todo o tecido industrial. Pero entendemos tamén que a luz ten unha fiscalidade excesiva, que se paga un 21% de IBE, nos entendemos que hai que rebaixalo a un 4%. Un 21% é, vamos, unha barbaridade como un produto de auténtico luxo.